Eu tiña aquí, tiña aquí apuntado Alicante, pero acabome de enterar que, Alicante está como solo como lugar de nacemento, pero ela é do Porriño. Ou do non? Porriño, porque xa se di que un non é de onde nace, senón Donde de onde pace. pace. Sí, alicantina por circunstancias, nacín en Alicante, esa é verdade, pero porque os meus pais traballaban ali nese momento, pero con 3 aniños fomos vivir ao Porriño e sempre pasei a mei grande parte da miña vida no Porriño e porriñesa me sinto de corazón e galega, por suposto, tamén. Periodista, reporteira e presentadora. Vímola en programas como o Tunai, no Boas Tardes e o Quen anda aí. Conquista o público coa súa naturalidade e o seu sentido de humor. É unha das caras máis recoñecidas da TVG. Dicen dela que é unha comunicadora cercana e auténtica que logra sempre conectar ca xente. Pois que piropo máis bonito, sobre todo para esta profesión miña. Encantaríame pensar que é verdade, a verdade, que logro conectar coa xente, porque desa conexión é cando saen as mellores historias, non? Neste mundo noso, como ben saberás ti, claro. Como chega Raquel ao mundo do espectáculo? Podríamos decir farándula deste mundo televisivo, espectáculo, como definirías? Pois hai un pouquiño de todo, sobre todo no meu caso, non? Que tampouco me adiquei a maior parte da miña carreira pois a ter un perfil máis informativo ou máis pegado á actualidade e aos sucesos. Sí, pasei por aí, pero realmente onde máis cómoda me sinto é en outro tipo de formatos que sí que son un pouco faranduleiros, a verdade. Cheguei dun xeito bastante, bueno, pois casual, entendo que haberá tamén un chisco de sorte nestas cousas. Hai que pensalo así cando coñeces a moitísima xente con moitísimo talento que parece que está como nas marxes e non ten a sorte de estar en activo, ter as oportunidades o mellor que tiven eu. Entendo que souben aproveitalas, pero sempre hai un pouquiño de sorte tamén. Eu creo que os trens están aí pasando constantemente. Bueno, hai xente que sabe ou entende ou ten a capacidade de convertir de alguma maneira a subirse a esos trens. Eu creo que a sorte ao final eu deixaría solo para a lotería, non? Porque bueno, sí, para tamén o traballo, está o dito, non? Este podcast queremos, bueno, que non cho contei, pero queremos dar un pouco esa parte de como as persoas que tendes éxito na vosa carreira, que conseguides, bueno, chegar a esos sitios onde outra moita xente querría estar, pois que hai detrás, non, desa persona, como consigue, pois, como o seu día a día, como consigue virar con todos esos problemas que te encontras, porque ao final isto é unha carreira de fondo moi larga, moi longa, que non termina nunca, non? Sí. E bueno, contanos un pouco a túa trayectoria, licenciada en periodismo. Eu fixen aquí precisamente en Pontevedra, que hoxe que viña aquí ao podcast e eu rememorando aqueles anos universitarios. Eu estudei aquí na Facultade de Comunicación e Ciencias Sociais, licenciei en Publicidade e Relacións Públicas, pero especializada en medios de comunicación. Wow. No último ano, ademais, estaba a piques de marchar a Madrid cunha compañeira de facultade para rematar ali periodismo, porque con 2 anos máis, pois tiñas convalidadas as 2 carreiras, xa nos admitiran na universidade e todo, íamonos matricular na Carlos III de Madrid e demais, e pois no último momento ven a Televisión de Galicia a facer un casting á facultade. Wow. Nos estábamos aí xa mirando piso por Madrid, pero así nese momento digo, bueno, por que non nos presentamos? Porque total, pois por lo menos por ver como vai a cousa e demais. Ela pasou un poquinho do tema, pero eu sí que me presentei coa boa sorte, agora que vexo na distancia, de que me colleron. Bueno, tiña o perfil. Cambio de plans total. Imagínate, eu xa tiña todo aquí medio amañado para irme a Madrid a estudar 2 anos e foi como, bueno, mamá, papá, que ao final non marcho. Fixeron un casting, bueno, varias probas e finalmente deronme pois unha beca, fun bolseira, empecé así. E eu empecé na radio, que era o que máis me gustaba. Gustache a radio? Encántame a radio. A mí tamén me mola a radio. Eu empecé en Radio Galega, ademais unha etapa super bonita, moi agradecida porque aprendí moitísimo.
cheguei ali pensando un pouquiño que ia aprender porque ia estar rodeada de grandísimos profesionais, pero que probablemente eu estaría facendo fotocopias. Non, porque din coa maravillosa María Xosé Rodríguez, que eu lembrábame dela de cando era cativa, seguro que ti e moita da xente que nos está vendo se lembra dela naquel Arestora. Sí, na radio lembraste máis das voces que dos nomes en concreto. Ela fixo tamén televisión, e cando eu era cativa ela tiña un programa na Galega que se chamaba Arestora, no que había un cempés, un gusano que se chamaba Pupo, e lembrome que os nenos chamaban para concursar. Bueno, eu tiña como ese recordo, e logo atopeime con ela na radio. E o primeiro día díxome, ti queres vir aquí a aprender de verdade? Eu dixen, sí, eu para que o faga falta. Pois vente para dentro que entras hoxe xa en directo con nós. Wow. Empecé aí na Radio Galega. Foi unha etapa super divertida porque traballei con ela, traballei con moita xente, logo traballei moito con Cristina García, que agora tamén está na Radio Galega, sigue moitos anos despois que a min. A verdade é que presentando con ela un programa, Carlos Amado, que daquela presentaba o Magazín das Mañás, pois dixo, non, mira, vos que estades aí na radio, non vos apetecería vir un día unha tertulia aquí na tele, a facer algo así divertido, tal, no programa das mañáns? E fomos un poquinho por probar, pero a cousa gustou. Empezamos a colaborar, estando aí, víronme de outro lugar, chamáronme e xa foi como ir encadeando, a verdade é que non foi un plan trazado. A min gustaríame poñerme a medalla e dicir... Estas son as mellores historias. Pois pode ser, pero é que se me deu un pouco así, por eso falo tamén de sorte, que é certo que se soe dicir o saber chamanlle sorte. Está claro que ao mellor esas oportunidades podense dar a outra persoa que non as aproveite da mesma maneira, non me quito mérito, pero é que a min viume iso bastante rodado. Pasou, eu, sí que é certo. Se hai algo que teño que destacar é que eu, cando unha persoa me propón algo, son bastante valente. E eu penso, se esta persoa que ten unha carreira incontestable, que sabe disto, me ve aí, aínda que eu agora mesmo non me vexa, eu vou pa diante. Bueno, pois, o sea, de alguna forma estás con valentía igualmente, ¿no? Estás visualizando ou posicionándote a ti nese lugar, ¿no? Sí, eu non me quito, o sea, se me ofrecen algo e algo que me pode interesar, aínda que eu non entenda moi ben por que me viron a min niso, digo, pois se ti pensas que sí, pois imos pa diante. E aí empezache na Televisión de Galicia. Sí, en V Televisión estaba nacendo esa canle de La Voz de Galicia, e aí chegaron tamén grandes oportunidades. Ese Tonight, do que me falas, que tivo moitísimo éxito. Sí, mogollón. Moitísimo éxito. Foi algo totalmente inesperado para nós os primeiros, estamos super sorprendidos desde a súa estrea, era o programa máis visto da canle, foi bastante abrumador aquilo, pero foi unha etapa moi bonita. E logo fixen aí outro programa que non tivo a mesma trascendencia, pero que a min a nivel vital me aportou moitísimo, que era un programa sobre actividades e deportes de risco, que se chamaba Te Atreves, no que fixen todo o que te poidas imaginar. Sí, nós tivemos na escola de circo, sí. Pode ser alguén que viu a facer telas ou algo así. Non, pero isto hai moitos anos xa. Hai moitos anos diso. Non. Lembraríame de ti. O Gallá, me encantaríame. Porque había como varias participantes ou varias presentadoras. Sí, pero nesta volta era eu soa, aparte foi un proxecto que chegou, bueno, isto foi... Non. Por iso che decía, dicir, o sea, imagínate eu, que me estás vendo, facendo deportes de risco que na miña vida persoal nunca me verás nunha desas, porque ademais teño vertixe, dame medo as alturas, dame medo a velocidade, dame medo todo. Non é verdade, se che dá medo a vertixe, se tes non te podes imaginar. Non podes facer... Non te podes imaginar. É todo determinación. Enfrentarse aos teus medos, se o guión o exixe, Raquel Atanes vai a por elo, non? Pois podo dicir que sí, porque ademais foi todo bastante tolo. Fíxate que foi unha aposta que fixo así a canle, eran 13 episodios, con 2 actividades por episodio, é dicir, 26 actividades que tiñamos que gravar nun mes. Entón eu o mellor pola mañá facía paracaidismo e tirábame dun avión e pola tarde facía puenting, fixen de todo, con escalada, pilotei. No sí, está aí a hemeroteca, bendita hemeroteca, porque eu tampouco me podo creer que o fixera. Pero sí, bueno, fixen de todo, de todo. Iso cando lle dixen a alguén hoxe nunha entrevista que fixen que tiña medo a falar en público, e digo, no, pero estás aí diante do micro, e dice, bueno, porque teño que vencer a mí mismo, claro, ese medo. E, bueno, cando estou aquí, pois ese medo queda noutro lugar, non? A ti pasaxe o mesmo co paracaídas. Pois un pouco mesmo. Eu non me tiraba en paracaídas nin cobrando, vamos, o sea, ni loco. Pois mira, non o facía tanto, non atopaba motivación no feito de estar traballando en sí, senón no feito de que en realidade, dentro do que é o mundo da televisión e demais,
as persoas que facemos pantalla temos un engadido que é maravilloso, que é que temos, é máis meritorio, dicir, temos como ese recoñecemento da xente, é moi bonito recibir ese cariño, eso Sí, é de iso quero que innegable, falemos é innegable, pero detrás hai un equipo de xente que traballa moitísimo para que ti chegues ali e fagas o teu, e o fagas ben. Bueno, tirarse en paracaídas. Bueno, pois eu pensaba, mira, esta persoa Por- pechando que o equipo de contidos, producción, pois eu sí que o o- tiña en conta. A min axudábame cámara iso, tamén, o cámara. axudábame iso, O sea, fíxeno un pouco como ferramenta para eu colocarme nese lugar e dicía, todo o mundo traballou para pechar isto e ti tes que chegar e facelo. O sea, non o penses, Como ahora hai que facelo. todo o equipo para atrás, imagínate, ¿no? Marchamos, que non se tirou. Non me tiñan moita fe, cando me coñeceron non me tiñan moita fe, pero eu estaba decidida. Tamén teño que dicir, falo para toda a xente que nos estea vendo, non creo na terapia de choque, porque a mí non me serviu de nada. Sigo tendo medo a todo iso igualmente. Terapia de choque. Pero moi ben, moi contenta de telo feito, claro. Qué guai. Como esa Raquel do futuro? Que plans hai en ti? A ver, é complicado pensalo porque eu son unha persoa que me costa moitísimo e quero traballar niso, non o digo como algo do que estou orgullosa. Gustaríame estar máis presente e poder esquecerme do que vai vir, pero tendo moitísimo a proxectar e querer anticiparme. Ahora acabas de ser nai. Claro, bueno, que agora me pillas nun momento de revolución. Muller empoderada con Mamá traballadora, máis ben. Mamá correcto. traballadora intentando conciliar que é unha utopía absoluta. Spoiler, a conciliación son os pais, non existe, igual que os reis. Os pais de él ou de ela, non? Sí, os abuelos, non sei. Sí, estou nun momento, claro, aí. estou nun momento, verdade, no que ademais o futuro é máis incerto que nunca e as prioridades tamén mudaron bastante. Sí, pero falamos de soños. Pois mira, son moi consciente e síntome moi afortunada porque é certo que eu, desde que empecéi, pois cun papel ou outro, estiven sempre en activo. Os teus soños, estiven sempre en activo. Algúns proxectos pois gustaronme máis que outros, de todos me levo algún aprendizaxe e iso é absolutamente verdade, non é por romantizar a profesión, pero ata daqueles nos que nese momento dicía, pero que pinto aquí? Pois sempre aprendín, sí, a min pasoume, a ti pasaríache. Sí, pero logo en algún momento dis, mira, pois pasei por ali e agora estou aquí, que sorte, non? Ese camiño que percorrín ata chegar aquí porque sempre axuda. Pero son moi consciente de que isto non é unha tónica xeral. Eu sei que son afortunada, que fun prácticamente lanzando proxectos, pero sei, porque vexo máis aló do meu en Vigo, que non sempre é así, e que hai moitos compañeiros pois que teñen paróns, que de repente deixas de traballar e pois de alguna maneira reciclaste en outro tipo de cousa, logo volves a enganchar ou non, porque o mundo audiovisual é complicado. Complicado, correcto. Entón intento non aferrarme, eu disfruto do que está pasando, o Gallá, este proxecto no que estou e que me fai moi feliz, dure moitos anos máis, se non é así. Estou agora mesmo nas Tardes da Galega, no que en anda aí, levo 4 anos e pico, que en televisión iso é unha vida inteira. É moito tempo, sí. E bueno, é un pouco vendo o que vira, porque como ata o de agora todos os plans que tiñan non se cumpriron, pero cumpríronse outros que o mellor eran incluso mellores, pero que nin sequera contemplaba, pois estou un poquinho a velas vir. E o feito de ser mamá é verdade que tamén me fai ter a miña atención máis focalizada niso, preocúpame máis pois como o papel que vou ter nesta nova familia e demais, que tanto o profesional, que é un engadido, pero que non é a prioridade agora mesmo na miña vida, claro. Televisión. Como é a televisión por dentro? Que... Vas ter que meter tixeira aquí. Sí, bueno, a ver, que nos podes contar? Non, pois... Os que vemos a televisión como unha caixa, non? Que dentro, pois todo, non sabemos hasta o punto que está todo preparado e tal. Como se vive... esas horas interminables, non? Porque a veces os rodaxes son interminables. Claro, depende do formato. E que isto, claro, hai tantos modus operandi como programas e formatos. É moi distinto facer 3 horas en directo, como estou facendo agora, que ten unhas circunstancias e características moi concretas, que facer un programa grabado, que facer... Cada formato ten as súas particularidades. Pero, claro, hai moito que non se ve. O certo é que moitas veces, por exemplo, neste programa que estou facendo agora, son 3 horas en directo todos os días, todas as tardes. Moitísima xente traballa durante todo o día para sacar todo o día iso. Efectivamente. Para que este guión que teño aquí en castelán agora, pues
Pois estou aí un pouco, non saben moi ben por onde tirar, pero Non pasa nada, pero non pasa tiramos para diante. Sempre lembro esa película de presentadoras, aí me vou meterme un pouco no fango, Dalle, pero dalle. non sei, agora non me lembro o nombre, como que todas querían ter este protagonismo, era por un informativo. Igual ti sabes que película é, non me lembro. Bueno, entonces hai esa competencia, egos... Bueno, a ver, eu penso que en calquera traballo no que haxa un componente vocacional, que iso xa implica que ti... vocacional, por suposto. Efectivamente, eso xa implica que ti, de algún xeito, emocionalmente te implicas tamén no teu traballo. Penso que é máis complicado sempre xestionar porque hai unha parte de sentimentos, emocións que entran en xogo que en outro tipo de traballos pois non entran en ningún caso. Logo o do ego que me comentabas, un pouco a colación do que falábamos, cando ti tes un traballo no que, por sorte, recibes un feedback constante, o cariño da xente, o recoñecemento, é dicir, ti se estás traballando non hai unha presión por, bueno, de alguma maneira ter que ser perfecto nese papel de presentadora, nese papel de exposición pública, non? Que a min a xente a veces non se dá conta, non, do que hai detrás dunha exposición pública. A veces pois criticante ou tes unha exposición que, bueno, eu sempre penso gustaríache ser Madonna e non poder salir á rúa, non? O sea, ese tipo de cousas. Entón, como levas iso e sobre todo desa exposición pública, pois esa, digamos que eso falábamos antes desa película na que todas as mulleres querían estar nese papel de presentadora e, bueno, como se vive iso tamén dentro da televisión, que entendo que tamén hai eses non encontro a palabra, conflicto non sería como bueno, sí, rivalidade. Unha rivalidade, unha competitividade, sí, digamos. A ver, está claro que a televisión é un escaparate. Correcto. Con todo o bo e con todo o malo que iso conleva. Eu penso que cada vez a xente é máis consciente, se pode facer un pouco máis unha idea do que pode supoñer, porque agora coas redes sociais que se democratizou moitísimo isto, todo o mundo está exposto de algún xeito e todo o mundo recibe un feedback mellor ou peor e todo o mundo nas súas carnes leva unha palmadiña no lombo ou leva, ás veces, pois un discurso máis desagradable, non? Lidiamos todos máis con iso a diario. Entón, eu penso que ese sentimento sí que se pode entender mellor agora que o mellor hai uns anos. Bueno, pois, por unha banda, a exposición, eu tampouco teño un nivel de exposición, non son Madonna, nin moito menos, nin quero selo, pero sí é certo, bueno, pois que a xente se coñece, sí, e aparte un programa diario como que fago agora implica, pois, en gran parte iso. Eu teño que dicir que, por sorte, e o gallá isto non cambie nunca porque é unha parte moi gratificante do meu traballo, o 99% do feedback que recibo é super positivo. E vino máis claro que nunca con todo o proceso do meu embarazo, que foi algo que obviamente tiven que compartir en maior ou mellor medida porque ia ser algo evidente. Claro. Non tiña moi planificado como iba a facer iso nin ata que punto me quería expoñelo. Claro, eso é unha decisión importante. Sí. Ou sí, ou nada, ou sí, todo, ou nada, ¿no? Pero nada non podía ser. Aí é onde eu indago nese, pois estamos nunha situación na que ao final pois tes que eres unha presentadora de televisión e todo o mundo quere saber que está tal, te estará embarazada, non estará. Eu tardei en contalo, Eu cando contei no plató estaba xa de case 5 meses. Tiña sorte de que non se me notaba moito. Eu notaba moitísimo, eu pensaba en calquera momento, eu estaba compinchada co equipo de estilismo para intentar disimular, pero bueno, é certo que non tiña moita barriga, entón podía máis ou menos ilo disimulando, pero en algún momento ia ter que contalo. Cando contei, o 80% do equipo non o sabía, enteráronse ao mesmo tempo que todo o mundo, e foi aquelo, bueno, foi abrumador porque foi tanto cariño. Non tiña moi planificado, eso foi un pouco botarme a piscina porque era como, a ver, non podo disimular isto, evidentemente en algún momento vai ser obvio que eu estou embarazada. Como o quero compartir, ata que punto me quero expoñer nun momento en que ademais pois estás máis sensible, non queres que te xuzguen, non queres ser fiscalizada de ningún xeito. Tiñas medo
O sea, Bueno, podeste ter medo por... un certo respeto, sí. Ou incluso por o traballo, non? Por... Aí sentinme moi arroupada. Teño que dicir que nese sentido, por sorte, que sei que non sempre ocurre, Por dende iso, a productora, sí, claro. De repente, pues nada. Claro, cando das a noticia tes as túas dúbidas Pomos a sempre. outra persona Que pode aquí. ser, que pode ser. Non pasou en ningún momento estive en ese sentir, Dende o Iso principio, super unha boa acompañada, foi unha sorte. O equipo encantado, vivindo comigo con moitísima alegría, pero a xente de fora nunca sabes. E ao final, pois abres aí unha ventana un pouco máis a túa privacidade, pero recibín tanto cariño, a xente era espectacular, o sea, cada día o público traíanme cousiñas para o pequeno, bueno. Chegaban montóns de cousas á redacción todos os días, era impresionante, mensaxes de cariño de mulleres, pois eu teño unha idade xa, eu teño 43 anos, bueno, moi gratificante, 46, pero para ser mamá, sabes, embarazo xeriátrico se lle chama, para que sí, ti me entendas. O sea, claro, sí. Bueno, a miña filla ten 17, pois imagínate. O meu fillo 14, o sea, claro, pero eu tive un pequecho con 43. Moi gratificante como outras mulleres me escribían para decirme, pois mira, teño tantos anos, xa tirara un poquinho a toalla, pero verte dame esperanzas, e quero intentar. Sí, é que me emocionou moitísimo iso. Así que, nese sentido, a miña experiencia non é por romantizalo, pero é que é super positiva. A miña exposición solo me trouxo cousas boas polo momento. Agora, precisamente por iso, ímolo unir ao outro tema do que me falabas, o de rivalidade, a competitividade, é moi goloso recibir o cariño da xente. Porque ti, por exemplo, podes ser un profesional espectacular e traballar cada día nun supermercado, nun banco, nunha oficina, e non a diario vai vir unha persoa e che vai dicir que ben o faz, como me gusta, grazas por atenderme tan ben, me estaba pasando un mal momento, pero grazas a ti... Senón todo o contrario. Eso non pasa. Se estás traballando nun banco, podes pasar todo o contrario. Probablemente o discurso sexa outro. Sí. Entón, nos temos esa sorte, non? E moi... claro, iso... claro, ti queres estar aí tamén. Claro, queres estar aí, queres recibir ese cariño. Ás veces, bueno, pois son poucos os trozos de pastel que hai. É condicionante. Eu tamén me considero bastante afortunada porque, a ver, non quero caer nese rollo de romantizar a profesión, porque todos sabemos que é unha profesión que ten luces e sombras como tantas outras. Como tantas outras. Eu tamén traballei con persoas deleznables cos que non me querería volver a cruzar na miña vida, pero son os menos, teño que dicilo. De feito, algúns dos meus mellores amigos coñecinos traballando. Eu hoxe en día traballo cada día con 2 dos meus mellores amigos, persoas que están en todas as miñas cousas importantes e traballo con eles todos os días. Tamén é certo, vou non dicir porque tampouco me gusta pecar de falsa modestia, eu son boa compañeira. Eu penso que tamén iso despois recolles en gran parte, non? O que sementas. Entón, coñecín a moita xente que me axudou, a que eu axudei e que conseguín ter como ese apoio mutuo nos proxectos que me parece fundamental para que un proxecto vaya adiante, porque un programa non o fai unha persoa, pero ningunha persoa, nin que sexas o mellor comunicador do mundo. Ti precisas un equipo, canto máis talento haxa ao teu redor, e ti saberalo perfectamente, moito mellor. Eu sinto que non só que estou rodeado de talento, senón dunha cousa moi importante, que estou rodeado de personas que están no sitio onde queren estar. Fundamental. Que aman o que fan, que lle gustan o que fan. Pois, despois por situación somos moitos, vamos cambiando, pois un marcha para outro lado ou con outro pois polo que sea enfadas, o que sea, pero ao final cando estamos en equipo somos un equipo de personas que aman o que fan. Entonces ao final iso é maravilloso, porque cada día no traballo que non é traballo, porque nadie ven a traballar. Ao final, evidentemente, vimos a traballar, cumplimos un horario e todo, pero que a sensación é outra, non? Iso, totalmente. Iso é mágico. A min iso xa me parece unha sorte, poder traballar, investir gran parte das horas do teu día en facer algo que che gusta e que te realiza de algún xeito. Ainda neses casos, hai mañás que só o despertador e eu pagaría por non ter que ir a traballar, porque é un traballo, pero estou feliz do que fago, e o que dis, pareceme pois unha visión super acertada, porque eu penso que a xente motivada traballa mellor. Miña parella é artista. Ela dime, eu fixe un artista para non ter que madrugar, para poderme levantar a media mañá. Non está mal visto. O que a 7 da mañán non aguanta na cama, teño que me levantar. Sí, eu non soporto estar na cama por a mañán. Super nocturna.
O sea, non sei, sempre... Sí, es un poquinho fedello así, Sí, non no, paras 7 da quieto. mañán encántame vir aquí, estar por aí, empezar co meu día, bueno, a veces porque levantarme antes se me parece de locos, pero sí, O encántame. de madrugar eu levo fatal. Por sorte agora non madrugo, Para pero... min é como un momento de donde mellor máis limpa teño a mente para pensar ou para discurrir os proxectos ou a cousas do día. Lin unha vez que ahora non ou Bezos ou un destos super cracks de la vida que o tío hasta solo tomaba decisións importantes hasta as 12 da mañán. A partir das 12 da mañán, todo o que pasaba do día xa non tomaba ninguna decisión. E digo, bueno, entendo un pouco porque por a mañán é cando eu teño ese momento máis de lucidez, porque ao final un día a día dunha persona como a ti ou neste caso como a min, que vivimos con presión, con estrés, non? Como traballas ti isto? Eu para empezar quero romper unha lanza porque penso que aquí hai dúas Españas, quero dicir, non, hai dúas realidades, que as persoas diurnas e as persoas nocturnas. A min todo iso que me estás comentando ti pásame polas noites. Hai estudos que dividen a xente, penso que as persoas diurnas como a ti son as alondras e as nocturnas como a min son os mouchos, así se lles chama. Eu estou moito máis lúcida polas noites, pero de sempre. Eu na facultade e demais estudaba polas noites. A min non me pidas que procese algo importante antes das 12 do mediodía, porque son outra persoa, vou lenta, vou torpe, e sen embargo despois actívome tendo a estar desvelada, espabilada e todo iso polas noites. O sea, podes estar aí ás 2 da mañán escribindo un guión ou que sexa. Sí, perfecto. Totalmente espabilada. E as mañás cústame un pouquiño máis. Pero o mundo non está feito a miña medida. Fanme levantarme a unha hora decente e levo fatal. Pero iso, como tuveramos que inspiracional, non? Queremos nos inspirar en ti, mulleres que, bueno, como unha persoa como traballas o estrés, como gestionas, como a verdade é que eu que ferramentas usas ti que nos puideran valer os demais para decir, non sei, non sei se podo axudar moito niso porque non sei se o fago dun xeito moi consciente. O sea, non eres consciente o sea, non vives o estrés sí. Vale, vivo o estrés. O que non sabería explicarche realmente porque non hai unha non sei, non hai un proceso no que eu tome a decisión de vou facelo deste xeito ou outro. De algún xeito vou improvisando sobre a marcha, a improvisación absoluta. Capacidade para adaptarme, sobre todo os cambios e todo iso teño bastante, e por sorte, porque imagínate, hoxe en día estou facendo un programa que vai en directo e da escaleta que está prevista pola mañá cando eu chego ao que acaba sendo o programa en sí. O directo hai que telo. A min encántame o directo, A min encántame. A min dame como unha chispa que me axuda moito. Eso, sí. O saber que teño que estar super pendente de todo porque hai unha toma única para todo. A min axúdame a poñerme, a estar presente eso do que falábamos, a estar focalizada e a leválo para adiante. Así que aí, por exemplo, xa che digo, colócome nese mood e tiro para adiante. Creceste diante da cámara. Sí, supoño que sí, porque é verdade que nunca me puxen nerviosa para estas cousas. E non é porque pense que vou sobrada, pero nunca tiven ni medo escénico, nin estas cousas. Sempre o vivín con bastante naturalidade e iso sempre me axudou moito, claro. Que curioso. Eu era capaz de bailar diante de 10.000 personas, pero de falar diante de 3 estaba jodido. Claro, pero a mí non me poñas a bailar. Entón estamos na mesma. Bueno, ¿sabes? O sea, Raquel Atanes non baila ben. Bueno, se teño que botar unha peza, botoa. Pero quero dicir que no que a comunicación e demais, nunca me sentín incómoda en público, sabes? De feito, bueno, na miña vida persoal é moi gracioso, isto é bastante significativo, porque sempre me lembro no grupo de amigas cando pasaba algo, algunha tiña así, unha cousa, pois con un mozo ou isto ou outro, algunha anécdota, contábanmo a min para que logo en grupo o contara eu. Era como eu melloraba a historia, entón era que vos conte Raquel o que me pasou outro día con este impresentable, e entón eu arrancaba. O sea, o chiste contalo ti ben. Sí, parece ser. Entón un pouco que fago agora é un pouco mesmo, o que pasa é que me pagan por iso, así que unha sorte, sí. Bueno, que lle recomendarías ou que se lle tuveras que decir algo a pois esas rapazas que nos poden estar vendo, que te admiren ou que queiran ser como a ti, que queiran ser presentadoras de televisión ou bueno, comunicador en xeral, que
Pois mira, un consello mellor que hubieras agradecido que che deran a ti. Sí, que é verdade que ao principio non me deron moitos, foi un pouco un aprendizaxe así sobre a marcha. O primeiro que lles recomendaría é que non intentaran ser nin coma min nin coma ninguén, porque penso que cada día máis, e agora que todo o mundo ten acceso a ese cachiño de exposición a través das redes e demais, o xenuíno creo que o que máis se vai valorar, é dicir, que cada un sexa cada un e aporte o que pensa que pode aportar. E sobre todo, eu son un pouco dunha xeración bisagra, digamos, na que os nosos pais nos inculcaban que a formación era fundamental porque se te formabas, ias ter un futuro máis asegurado. Búscate un traballo de verdad, isto tuvechelo que vivir, non? Eu na miña casa, por sorte, non. E para min tamén foi fundamental iso. Pero sí que esa parte de formación, estuda, prepárate, porque logo, claro, naqueles os seus tempos, se ti tiñas unha preparación académica importante, tiñas prácticamente asegurado un futuro profesional, mellor ou peor, pero prácticamente asegurado. Iso xa non pasa. Bueno, agora, eu concordo contigo en que a preparación é fundamental, fagas eu penso o que fagas. Sí, pero xa non é un billete de ida a un destino seguro. Pero a un lugar con conocemento para poder presentarte a calquer cousa ou que sexa, o sea, fundamental. Fundamental. O que si veño a dicir é que hoxe en día a xente está formada na súa gran maioría, todo o mundo ten uns estudos. Non apostes polo que pensas que vai ser máis seguro, porque o mellor estudes o que estudes acabas traballando non sabes nin de que. Hoxe en día non esa especialización entre o intrusismo profesional que hai en todos os ámbitos, entre que a xente está sobreformada. Estuda algo que che guste, porque se algo que realmente amas, vas te implicar dunha maneira que te vai levar aí. O mellor non, tamén me gusta dicir que sendo realistas non todo o mundo, nin sequera todo o mundo que ten talento consigue traballar daquilo que lle gusta. E iso hai que ter os pés na terra tamén. Eu penso que en varias cousas, sobre todo no mundo artístico, vale, tens que ter o talento artístico, pero pois tens que ter outro talento que é o de vender o teu produto, que eres ti neste caso. O sea, eso é o que eu penso que lle falla a moita xente. Eu teñome cruzado pois nos meus 46 con un montón de artistas boísimos nun montón de disciplinas, bailaríns, acróbatas, non sei en que son talentosos, pero que non saben ao final pois venderse, exporse, irse ao sitio adecuado no momento adecuado, e ao final pois continúan aí nunha especie de bucle que non lles leva a ese éxito, non? Que ao final E hai xente que é todo o contrario, que se manexa perfectamente e que sendo o mellor, enténdeme, máis mediocre, sí, correcto, estou totalmente de acordo contigo. Consigue chegar a onde sexa porque realmente ten esa determinación. Esa capacidade de venta de... É unha asignatura pendente total. Por iso tamén se falaba dese factor sorte no meu caso, porque non é por unha falta de seguridade nin nada, pero isto do networking e venderme e ir buscando oportunidade dáseme fatal. A mí tamén. Non sei por onde empezar, o gallá soubera, pero non sei. Entón eu sempre tirei de que a xente indicada había potencial en min. E entón, pues, o que si fixen foi subirme a todos eses trens dos que ti falabas. Eu vexote aquí. Sí? Bueno, pois, se ti me ves, imos pa diante. Pero nunca me manexei moi ben eu buscando oportunidades. As oportunidades viñeron un pouquiño a min, e nese sentido sí que me sinto moi afortunada, e logo souben aproveitalas, penso. Porque tamén hai moito traballo detrás das cousas que che pasan, claro, non nada cho regala. E eu teño feito de todo o que te poidas imaginar, porque... A ver, dime. Sí, bueno, pois mira, fronte a cámara, xa che digo, empecé, pois eso, que si os deportes de risco, Tonight, que aquelo era unha tolemia, magazine, fixe moitísimo magazine. Logo eu estive unha temporada longa en Madrid, estive 6 anos, e ali tamén traballei. Estuviste en... Pois mira, estiven en Telecinco presentando un programa un verán con Jordi González, estiven en 4 al día, en Antena 3 todos os veráns presentando o programa sobre o Festival Starlight de Marbella. Estiven en Telemadrid, estiven en Movistar Plus, estiven en moitos sitios, eso fronte a cámara, pero tamén tiven algún papel importante detrás de cámara. E por iso digo que ás veces eu deixome levar cando unha persoa me di teño isto entre mans e penso que eres a persoa indicada, aínda que nunca o fixera na vida. Mira, eu recibi unha chamada dunha directora que eu tiven en Telecinco, de Anaís Peces, que foi unha persoa que me marcou moitísimo,
E me dixo literalmente: imos empezar un proxecto que vai ser unha bomba. Isto vai ser un antes e un despois. Non che podo contar nada. Tes que vir aquí, temos unha reunión. Embarcarte. Sí. E si te me dis que para diante, a partir de aí tiramos. Estaban preparando en Telecinco a docuserie Rocío contar la verdad para seguir viva, sobre a violencia vicaria que sufriu Rocío Carrasco, que de feito ese ano que a súa estrea foi o programa máis visto de todas as canles, de todos os días, de toda a televisión. Eu fui unha das guionistas dese programa. Pero eu embarqueime no proxecto sen saber a onde ia nin que ia facer. Escribías os guións e non saíches en campo? Non, saí en cámara en un par de programas porque tamén fixen de reporteira para un par de cousas, pero foron unha pincelada, pero realmente o traballo real foi detrás, unha cousa que eu non fixera nunca. Moitísima presión, porque cando hai tanta xente pendente cada semana desa emisión, é complicado manexar tamén esa presión. Tocábamos temas moi delicados e había que facelo con todo o respeto do mundo, porque xa non estábamos falando de entretemento, estábamos falando de violencia contra as mulleres, eran temas sensibles. Recibíamos na redacción milleiros de testemunhos, chamadas de persoas que se viran reflectidas no que estábamos contando e que se animaran a denunciar. Bueno, foi unha revolución social. Había moito traballo moi escrupuloso detrás dese programa, así que foi algo moi intenso, pero agora o vexo e digo, wow, é que estou super orgullosa de formar parte diso, porque realmente, para ben, para mal, cada persoa recibiu ese formato como considerou e tamén baixou as súas ideas e demais, pero penso que era un programa super necesario que remexeu conciencias, que a veces eso é moi imprescindible, e formar parte diso. Nunca o teria feito, porque eu nunca me animaría a postularme a algo así. Pero esta persoa dixo, quero que o fagas ti. Eu dixen, veña, pois imos para adiante. Eu non estou moi ben, tamén xo digo. Antes falabas de intrusismo profesional. Que amplíame eso, como que para ti? Que é delicado iso, sobre todo porque eu estou moi a favor da formación, sí, pero non da titulitis. Algúnas das persoas máis talentosas coas que teño traballado e traballo non pasaron pola facultade. E chegan a un lugar e enchen ese espacio. Entón iso pódese considerar intrusismo e pois non sei ata que punto. Hai moita xente con titulación, con formación, que logo non logra acadar eso. Entón, é complicado hai actores que non estudiaron nunca arte dramático. Pero que suben a un escenario e todo o mundo non pode deixar de miralos, ¿no? Eso onde se aprende, eso non se aprende en ningún lado. Que curioso. Entón, non sei, para min estou máis en contra do nepotismo que do intrusismo. As redes sociais fan unha labor complexa no tema do intrusismo, da comunicación e todo isto. Mira, porque a veces creo que todos o pensamos, a ver, este tío por que ten tantos seguidores? O sea, ao final quero reflexionar con niso contigo tamén. Estános obligando as redes sociais de alguma maneira ás persoas que estamos expostas públicamente a ter seguidores, porque se non os tes non eres ninguén e non vales para nada. Está claro que agora mesmo... Así dito rápido. Sí, existe unha certa tiranía das redes sociais, que era algo co que antes non tiñamos que lidiar. Correcto. Penso que será cíclico tamén. Penso que será cíclico. Se vai a acabar? Non sei se vai a acabar, pero se vai a reconducir de algún xeito en algúns aspectos. Penso que sí. Eu vexo cada vez hai máis. Sí, cada vez hai máis, pero xa a maneira en que se perciben e demais, bueno, isto tamén é un pouco ensaio-error, porque estamos aprendendo todos neste mundo das redes sociais. Estamos obligando a crear contido para esos miles e miles de millóns de ollos que están todos os días pasando así co dedo. Con todo que iso pode ser tamén de impacto para a nosa saúde mental, que ese outro melón. Outro melón, pero sí, por suposto. Abro unha parte dese melón na que, pues como artista, como personaxe popular, ao final, pues estás de alguna forma condicionada, porque a min pásame, eu, por sorte, pois non teño que ocuparme desa parte, porque temos un equipo de comunicación que se encarga de dar de comer a esa red social, a esas redes sociales, porque ahora xa non hai unha, sí, hai claro, 7, cada día máis. Todas tens que estar en todas, entonces, pero cando tiña que facer eu, xerábame un estrés
oh, Dios, que non subí, ostra, isto non o estou publicando. Sí, isto. é unha esclavitude ao final, non correcto. entendo. Entonces, estamos esclavizados polas redes sociais no 2025. A E sobre ver. todo, ollo, non solo porque, vale, a miña filla que ten 17 anos está estudiando, pois entendo, pero alguén que como a ti, por exemplo, penso que no te quedan más cojones. Pois eu, neste ¿No? sentido, a ver, sou bastante desastre para isto das redes Eu levo todas as miñas redes sociais, que son... Sí, me imagino, pero... Sí, e ademais non lle poño moito interese, non o digo tampouco orgullosa, pero é verdade que público son moi irregular publicando, non teño nin idea de como vai o algoritmo, non teño tampouco tantísimos seguidores, porque tampouco é algo que traballe, e por sorte non tivo un impacto negativo a nivel profesional para min. Agora, que hai outra xente que o mellor pois con menos percorrido e demais ten oportunidades por ter moitos seguidores en redes sociais, o que pasa é que se está demostrando cada vez máis que o feito de ter seguidores en redes sociais non se pode traducir sempre nun éxito cando cambias o formato. Ti podes ter millóns de seguidores en redes sociais que che fagan un oco na televisión e que a audiencia non responda. Por iso digo, estamos todos aprendendo. Non é... Cando meteron a Cejas en Got Talent, sí, claro. O sea, vale, hola, isto demostra que é un produto que vades a comprar para logo vender e que os vais a aproveitar destos 2 millóns de seguidores que ten este rapaz por decir tonterías, porque, bueno, hoxe en día xa está con outro contexto, non? Pero naquel momento era... por decir, bueno, non sei en que, bueno, tampouco... Si son cousas que o mellor ti non entendes, non, o éxito. Sí, eu sempre tendo a... Intento ser como... nos pásanos, o sea, nos pásanos, é algo que realmente me deprime, sí. Sabes? Que digas, jolín, temos que loitar por esos seguidores, por conseguir crecer nas redes sociais, para que ao final, pois, podamos, pois, non sei, no meu caso, pois encher un teatro de xente que te coñeza para que vaya a ver o noso espectáculo, non? É difícil vivir alleo ás redes sociais hoxe en día, sobre todo nestas profesións. Penso que quizáis na túa aínda moito máis que na miña. A ver, a mí tamén me sorprende ás veces os millóns de seguidores que teñen algúns perfis que eu non podo entender, pero eu tendo a pensar, algo terá auga cando a bendicen, é dicir, se xera ese interese e demais, non penso que haxa unha tiranía no ocio. É unha crítica constructiva ou desde un punto de vista evidentemente pois que evidentemente nos toca directamente, pero sí, eu tamén penso que se alguén consigue xuntar a 1 millón de personas pendientes do que vai facer, por algo será. Algún mérito terá. A mí, por exemplo, que por exemplo non me gusta o fútbol, que non me entretén en absoluto, eu tamén me parece non me gusta obsceno o diñeiro que moven algunhas figuras que non me suscitan ningún interese, digo con todo respecto, pero digo, pois menganito ou fulanito cobran iso porque xeran o doble diso. Claro, por supuesto. Xa está, quero dicir, a min nese sentido non entro a xulgar moito iso porque tampouco me vexo aí, é dicir, eu penso que pois eu teño outro oco que non é ese, non intento nin competir con iso nin nada, vou por outro lado. O único que me pode chirriar un pouco en canto ao intrusismo do que falábamos é cando se tocan determinados temas, é dicir, hai moita xente que non son voces lexítimas para tratar determinados temas e que teñen un micro e unha cámara e se expoñen a falar sobre cousas que entendo que non lles corresponden, o que eu faría con moitísimo máis respecto, con moitísima máis pulcritude. Non todo o mundo é periodista, non todo o mundo é xornalista, non pasa nada porque ti non precisas ser xornalista para facer unha entrevista espectacular, pero para opinar sobre determinados temas, para tratar determinadas cousas e sobre todo para intentar formar opinión na xente que te sigue, sí penso que hai que ter un perfil moi concreto e hai moita xente falando por falar de temas sensibles e iso sí me chirría, me dá un pouco de medo, porque ao final as redes son un altofalante. Estamos nun momento de libertad de expresión ou non se sabe moi ben, porque a veces non sabes moi ben. Pois eu penso que cada vez somos menos libres. Sí? Porque cada vez a xente estoume decatando de que hai un cambio nese sentido. O mesmo que parece que te liberaba, estáche cortando a liberdade. É dicir, agora mesmo hai moitas veces que se ti opinas algo que consideras que é políticamente incorrecto, non o compartes porque non te queres expoñer a recibir
Correcto. Ata que punto somos libres de expresar o que pensamos? Eu penso que estamos máis atados que nunca. Sí, pode ser, sí. Aí falábamos un pouco aí entramos un pouco nesa máscara que tens que crear alrededor do teu perfil, de alguma maneira, pois para protexerte desos haters. Decíame antes unha compañera túa que entrevistamos noutra, decía, nada triunfa hasta que non ten un montón de haters, ¿no? Bueno, pode ser, claro. Está claro que suscitas interese polo menos cando hai xente que está na súa casa e que quere investir a súa enerxía en facer un comentario ferinte para... outro bueno, pois que estou teño recente movendo tamén, aí... que decían, este gilipollas porque ten tanto éxito, sabes? Sí. Que ao final que, bueno, hai un pouco aí sempre de esa envexa, non? Ao final. Non sei o que... A verdade, a ver, quero dicir, sendo honestos, as redes sociais, bueno, pois dan para falar, non? Eu tamén ás veces me amarracheo un pouco con xente, pois mira este o que subiu, ou fíxate este tal, incluso ás veces... Pero dai a tomar unha decisión consciente de dicir, voulle mandar unha mensaxe a esta persoa. No. Eu non o comparto porque non o logro entender. Non sei de onde nace iso. E as reseñas, que son outra cousa que creo que están... que son un cuchillo que corta polos dous lados. O sea, eu nunca deixo unha reseña negativa en ningún lado. Solo as positivas. Porque penso que detrás de iso, pois de un mal día dunha persoa, dun empleado malo ou de algunha cousa que para min nese momento podo destrozar unha familia, podo destrozar a un empresario que está traballando, o sea, que nunca sabes o que hai detrás diso, non? A xente que a veces eu, pois non sei, que vai deixando reseñas por aí negativas así, por el café estaba frío, non sei, ou cousas así, que creo que debería, que é peligroso isto. Viches Black Mirror? Vin o primeiro episodio desa distopía e me pareceu tan probable chegar a iso e tan aterrador que non puiden ver nada máis. Non me lembro ahora do nome, pero hai un maravilloso sobre este tema das estrellitas de unha persoa. O sea, ese episodio a min rompeume por a mitad porque realmente estamos vivindo isto. Eu entendo que moitas veces ese tipo de comentarios din máis da persoa que os fai e do momento que está pasando, porque entendo que se ti precisas ter esa catarse, digamos, esa rabia, non? Pero todos vamos a ver as reseñas, non? Tú non vas a ver, o sea, cando vas a un restaurante ou cando estás buscando, estou en Madrid, vou a ver as reseñas. Como teña 3 ou 4 malas, xa non vas. Sí, fante dubidar. Claro. En Booking, tú non colles unha habitación dun 3,1 nin loco. Claro, sí, ao final teñen moito peso. No, teñen un peso brutal. Penso que en moitos casos poden axudar, pero noutros moitos, sí. Ostras, poden fazer a puñeta ou poden arruinar unha persona, non? E iso se falamos a nivel empresarial. Se falamos xa a nivel persoal, as redes están conseguindo que as persoas cada vez precisen máis unha validación externa. Para sentirse válidas. En ese episodio de Black Mirror, tú podías comprarte unha casa se tiñes unha valoración por encima dun non sei cuánto. Como persoa. O persona. Todo o mundo se valoraba constantemente. Sí, pero que está pasando de algún xeito, penso. Sí, pasa. O malo é que poñer o foco aí. Extrapolémolo a esos 200.000 seguidores de esta persona que la cogen para hacer no sé qué, porque, bueno, vai no saber todo Dios, porque como poño un story ou non sei qué. Sí. Estamos xogando un xogo perigoso, non sei a onde nos vai levar isto, penso que todos somos neófitos neste tema das redes. Tú crees que é cíclico? Eu penso que é cíclico polo menos a maneira... Xa está vendo cambios. Ata hai nada, todo en redes sociais era publicidade encuberta. Correcto. Agora estáse regulando de algún xeito e tamén está tendo un impacto iso na maneira en que se consume. Xa non a queres nin mirar, sabes? Bueno, pero iso xa é un cambio no consumidor, quero dicir, porque ese tipo de publicidade é moi fácil caer nesa tentación porque non a estás percibindo como publicidade en sí. Agora xa mudou. Por qué? Porque se vai regularizando de algún xeito, porque era incontrolable, porque non había teito. É dicir, aí cada un facía o que lle petaba sen ningún tipo de control. Eu penso que todo iso sí que se irá de algún xeito regulando e con iso irán mudando as maneiras. Pero a onde nos vai levar? Non teño nin idea. Pedíronme fai pouco 3.000 euros por un reel. Wow. Por facer un reel, un influencer. O sea, me parece, wow, como faga 10... Sí. Non, as cantidades de diñeiro que se manexan son estratosféricas. E aparte moitas veces xente moi nova con todo o que iso implica. Xente que está asimilando que o diñeiro se fai
nun chis, e non sei se en algún momento iso muda, esta xente como recolocará todo na Como súa recoloca cabeza. como Sí. se reinventa? Tuvo que reinventarse algunha vez, Raquel? Pois polo de agora non. Bueno, son Polo de agora. agora, xa che digo, estiven sempre traballando, empecé na radio, seguín na televisión, e polo momento estiven sempre aí. Penso que, falando contigo, doume conta que eres unha persona que se que está reinventando constantemente. Porque sí que te estás adaptando ao medio, estás continuando Sí. nesa punta da ola todo o tempo. Entón, ao final, penso que iso é algunha forma de... Bueno, é que eu penso que non queda outra de algún xeito. É dicir, tú non te podes instalar. Eu agora pois estou facendo mundo isto. cambiante que hai. Claro, en no audiovisual que é como tan voluble e que hoxe estás presentando un programa e o mellor mañá pois estás facendo un papel moi distinto en outro formato. Se ti te instalas na idea de eu son unha estrela da televisión, eu son unha presentadora, cando eu La confianza es la muerte del estou artista. en directo, sube o pan, estás cavando a túa propia tumba porque eso non é sempre así. Eso vai mudando. Entón hai que estar un pouco abertos ao que veña sempre que che aporte algo. Eu sempre penso que un traballo sexa o traballo que sexa, ten que aportarche algo e poden ser cousas ben distintas. Pode ser un traballo que económicamente non sexa panacea, pero que a ti te realice moitísimo, que che faga feliz e demais. Pode ser un traballo que che permita vivir dun xeito normal e que che deixe moitísimo tempo libre. Pode ser un traballo que detestes pero que che dea moitísimos cartos, pero en algún punto ten que compensar. Unhas veces eu teño estado en proxectos e seguir neses proxectos a pesar de ter ofertas nas que me pagaban sensiblemente máis. Maravillosamente porque cómodo. estaba feliz. Non haber feito outros que che pagaban moi ben, pero non eran tanto. Era o que ia comentar. Un dos proxectos que mellor me pagaron na miña vida foi probablemente un dos proxectos que máis me desgastou a nivel persoal pola exixencia do propio proxecto. Todos os que estamos neste sector, de alguma maneira, pasamos por ese... E volveremos a pasar. Entón, sí, ás veces compensará por unhas cousas, outras veces compensará por outras, pero tes que estar... Isto non é chegar a encher. É difícil chegar. Eu creo que o difícil é manterse. Totalmente. Chegar a veces pode ser fácil, porque pode ser pois cuestión de o que te dices, sorte. Non creo na sorte, pero pode ser sorte, pode ser coñecer a alguén, pode ter un talento innato para ese momento, pero pois manterse e quedarse aí, o sea, galloso. Bueno, pero eso é un tema, claro, aí xa estamos falando palabras maiores. Quero decir, por facer o chiste, pero quero decir, por alguén que leva moito tempo no mesmo lugar, pero en xeral, non? Pero creo que é extrapolable ao mundo dos negocios, non? Ao final, para un emprendedor construir unha empresa, vale, bueno, pois ao final é unha carreira de fondo, que tal, pero mantela, eso é unha locura. O sea, eso é o máis difícil, e canto máis grande, máis difícil é de manter. Sí, entendo que sí. Aquí penso que pasa exactamente o mesmo. E logo tes que entender que manterte non significa aferrarte a algo concreto, porque, como che digo, isto vai mudando. Entón, hoxe podes estar facendo isto, mañá facendo outra cousa dentro do mesmo ámbito, nun programa dun corte totalmente distinto, incluso tendo un papel diferente. Eu teño presentado moitos formatos, pero fun reporteira, fun mesmo guionista, como che estou explicando. E tes que saber que todo iso vai e ven, é un pouco bastante voluble esta profesión. Entón, se ti chegas e pensas que xa chegache, xa estás aí e xa está todo feito e a partir de aí todo vai ser lineal, eu penso que logo vas levar bastantes decepcións. Bastantes decepcións complicadas de gestionar, sí. Porque emocionalmente no momento que poidas caer un pouco e non te encontrar ben, todo afecta. É complicado. Isto é que a xente ten que valorar, que na montaña rusa na que vivimos, no difícil que é manter o carriño aí agarrado ás rodas, non? E non dar por feito as cousas, porque cando tes unha boa racha, é verdade que, a ver, eu encantaríame ser esa persoa que se levanta todas as mañás e agradece, sabes, todo isto que recomendan e que seguro que che axuda a estar presente. Iba che preguntar por iso. Eu son un desastre para isto, pero non me gusta dar as cousas por feitas, porque estés nun bo momento persoal, familiar, profesional, non quere dicir que xa todo vai a ser así. Entón, hai que ser conscientes cando as cousas van ben, do afortunado que és, cando as cousas non veñan tan ben dadas, pois entender que son rachas e que as cousas funcionan así na vida, non só no traballo, na vida. Entón, é unha asignatura que teño pendente, que é aprender a valorar cada cousa
Disfrutar el proceso. Sí, disfrutar o proceso, vivilo nese momento e saber valoralo, porque non son Creo que todos eternos temos que estes. aprender Sí, non iso, son porque só a única, non? Vale, eu menos mal. síntome tamén, sufro moitísimo porque a veces estou en procesos bastante longos e tediosos, ao final o que estou sufrindo. Ahora, por exemplo, estamos, bueno, non sei cando emitiremos isto, pero estamos con Nimeria, con Sí, o espectáculo que que está a piques xa está a de piques, que sei estrearse. que vas a vir, Sí, que nos confirmache asistencia, que estamos nun proceso que é precioso. Moitísimas persoas traballando nisto, ensaios, non sei en que, é un sufrimento constante. Todos os días hai, guai, estou sufrindo por isto, é que esa peza que temos que facer para non sei en que. Entonces, a veces digo, jolín, gustaríame poder... pero bueno, entendo que nos pasa a todos, que non é algo aislado, que non, ao final non. todos temos esa garra, esa energía. E a min penso que é extrapolable á vida persoal, porque algo estabas falando agora e pareceme que a min con todo isto da maternidade tamén me pasa un pouco. Ás veces Esa sí que hai que disfrutala. hai que disfrutala e pasa Pero tan rápido cada cousa que cada etapa tan pequena. Todo, é que o meu pequeno ten 3 meses e a min outro día Wow. estaba mirando fotos de cando naceu e dicía, onde está o meu bebé? Xa é outro neno. Pero tamén coincide que a etapa como máis feliz da túa vida, pero na que estás máis esgotado, porque pos tanta intención e tanta atención e tanto tempo na crianza, agotador. que estás tan cansado que non queres perderte nada, pero logo ás veces pensas que non estás disfrutando todo o que deberías. É complicado xestionar todo iso, pero si hai que manexalo para disfrutar do que está pasando, non só vivir, bueno, xa din, non, que non se che pase a vida planeando outra, parece que estamos tan postos no que vai vir. Ostras, es buena. Que non estás disfrutando, que xa están acontecendo cousas que hai 2 anos eran un soño para ti. Teño con uns amigos que sempre decíamos, esta vida pide outra. Totalmente. Porque, sí. Jolín, cal é o ocio preferido de Raquel? Uf. Que che gusta facer cando non eres esa presentadora da televisión? Pois mira, aquí teño que entonar o mea culpa e teño que recoñecer que dende 2020 non collo vacacións. Que che parece? Wow. Levo enlazando proxectos estes últimos anos. É verdade que a través de moitos deles fago cousas que me gustan, claro, que me aportan. Bueno, que che mola ler, escoitar música. Pois mira, estar cos amigas. Encántame, sí, compartir tempo, que son moi social. Donde desconecta? Desconecto moitísimo con as amigas, sobre todo coas amigas de sempre, que non son as que están ás veces todos os días, pero teño a sorte de manter como amigas de prácticamente toda a vida. Que guai, iso mola. Sí. Vémonos pouco, pero estamos aí sempre. Non teño esa sorte. Pois eu, a verdade é que teño amigas dende hai máis de 20 anos e son... Porque estes de porriño de sempre, non? Bueno, pero é unha amiga coa que vivín os meus anos de facultade, outra amiga que coñezo dende o instituto, outra, o sea, si teño o meu grupo de amigas de tal, son todas amigas de hai moitísimos anos. Que guai. Que nos xuntamos cando podemos, pero que estamos sempre aí. E cando pasa algo, a verdade é que sempre recurro a esas persoas que son as de sempre. Gústame moitísimo, adoro a música en directo. Os concertos para min son unha... Estilo? É que me gustan moitos estilos. O directo é que me gusta de... non sei, é moi difícil que un artista do estilo que sexa, se leva un bo directo non me acabe encandilando. A música en directo, de feito, antes che comentaba eu os veráns, menos este, que estaba ocupada tendo un bebé, os últimos anos dende 2000, sí, xa estaba tendo porque naceu en xullo, así que tiven que dedicarme única e exclusivamente a crear un ser humano e sacalo do meu corpo, era bastante faena. Sí, bastante pero chévere. Os veráns anteriores eu sempre os paso en Marbella grabando un programa para 3 Media que se chama Universo Starlight, sobre o festival Starlight, que é o festival boutique máis importante de Europa. Son 3 meses de actuacións diarias. Nos tivemos negociacións para traballar aí non me con digas, espectáculos. pois movo aí uns fíos, xa está tivemos tardando. O que pasa que despois, pois, o que nos estaban pedindo a nós, que era un espectáculo que tiñamos nós, decidiron facelo pola conta deles e, bueno, pues, tipo, bueno, eso pasa moitas veces as produtoras grandes prefiren antes de, pues, subcontratar, pois, crear eles o produto, eso algo. Non é, pero sí, estivemos en contacto con eles. De feito,
Xavier, que é o director que está ahora, Sí. que estaba fai un ano, non sei se o cambiaron, temos bastante... Boa Porque relación. traballamos con él, sí, Ajá. traballamos con él en Tenerife, Noutro él espectáculo. era director de Hard Rock Tenerife y Ajá. conocémonos aí. Pois aí te podes imaginar concerto diario Sí, de sí. todo tipo de estilos, uns artistas espectaculares. E claro, traballo os veráns niso, que traballo, pero bueno, tamén ten unha parte de ocio importante que me axuda tamén a desconectar e a pasalo fenomenal. Logo eu son moi familiar. A min pasar tempo en familia é algo que me encanta. Zona de confort? Mamá, a miña zona de confort favorita é a miña nai. Onde me sinto como máis... Casa. Sí, sí. Hogar. Tamén me pasa, o sea, teño como unha familia moi unida, por sorte coa miña parella pásame exactamente o mesmo. Entón eu sempre volvo aí, nunca me desvinculei da miña familia, nin incluso cando vivíamos na distancia, falábamos todos os días, sempre que podía viña a visitar aos meus pais, a miña irmá, porque é egoísta, é dicir, egoístamente preciso volver a ese lugar que é o meu cable á terra, quero dicir, Sí, e penso entendo. que me axuda moito, mira, precisamente nesta profesión que temos a non vivir tanto da validación externa porque síntome como tan querida e tan valorada na miña casa, que son as persoas que máis me importan no mundo, que como teño esa aprobación non preciso tanto unha aprobación que ven de fora. A todos nos gusta que nos digan que somos fabulosos, vale? A min tamén, pero... A que non lle gusta gustar. Efectivamente. Non hai nadie que non lle guste gustar. Iso é innato. Exacto. Pero sempre penso que calibrando bastante que as cousas importan máis dependendo de quen veñan e a xente que a min máis me importa e a xente que está na miña casa e a xente a que lle consulto as cousas importantes, a xente na que me apoio cando preciso algo, a xente a que recurro para todo o bo e para todo o malo e logo xa está o resto. Algo que ese talón de Aquiles quizá non sea algo que digas, esto quedoume por facer ou esto... Por sorte, teño... sí, claro. Quero facer outras cousas, por sorte, non? Porque imagínate, eu moitas veces, cando a xente di é que, claro, teño os tantos soños por cumplir, e digo, pois que sorte, porque se xa sentiras que tes todo feito, é xa como vivir aí, non? Non, eu quero seguir facendo cousas. Xa che digo que non planeo moitos cales son as cousas que me quedan porque como vivín tantas cousas que nin pensaba que ia vivir e que non as tiña planeadas porque non contemplaba que fora posible e logo pasaron, entón é como pero teño como ansia de que a vida me sorprenda, me leve a lugares, me faga, ti pensa que eu a través do meu traballo fixen moitas cousas e coñecín a moitas persoas que de outra maneira sería impensable. Correcto. Entón é super gratificante para min. Eu teño conversado con persoas tan talentosísimas do mundo do cine, da literatura, da música, de todo. Poder estar sentados así como estamos agora ti e máis eu con persoas que admiras moitísimo é unha sorte que non ten todo o mundo. Iso enriquece moitísimo a nivel persoal. Puiden facer cousas, pois mira, todos eses deportes de risco, pilotar unha avioneta, tirarme dun avión, nunca o tería feito. Entón, todo eso que me levo xa non mo quita ninguén e estou como aberta a que me siga sorprendendo e sí que agardo aínda proxectos que me ilusionen, seguir disfrutando. Quero que sempre haya unha parte de disfrute no meu traballo, porque o día que non o pase ben, penso que se vai notar tamén na miña maneira de traballar vai ser complicado vender iso. Eu penso que a xente percibe un pouco canto de verdade hai. Solo cando eres capaz de vender algo que de verdade. Eu penso que sí, no meu caso sí. Se hai que invitar a Raquel a comer, que debemos ter preparado? Di a miña nai que é máis barato vestirme que darme de comer. Porque a xente pensa que non sei porque son cativa, pero eu como moitísimo e ademais son unha supergocha. O sea, eu estou... Pero aí habrá unha comida preferida ou eso que... Bueno, a ver, a comida de mamá é a miña debilidade porque a miña nai cociña, xa sei que isto sempre se didas máis, pero de verdade, a miña nai é espectacular. Isto, creo, pero a miña nai non. Non, pois a miña sí, e eu teño esa asignatura... Sempre que o conto sempre...
Si a túa mamá non... Non é unha gran cociñeira, non? Pois eu no meu caso, é que é unha chef, é que as miñas amigas viñan a comer a O miña sea, que casa. comíamos a comida de mamá e nos encanta e cando vou Sí, a comer bueno, a casa claro. de mamá me encanta, pero non é desas nais que dices tú, Eu tampouco son, non sei que, de non sei cuánto, no. A miña nai si encantalle, porque básica ademais de todo. ponlle moito amor e ten moitísima paciencia, que é fundamental para a comida e para a cociña. Creo que a miña non ten paciencia Eu ninguna. son como a túa nai, eu teño que aprender agora a facer biscoitos e cousas de mamá porque non teño nin idea e vaime pillar o touro. Pero por gustarme, mira, a comida mexicana encántame. Dixeronme que hai un mexicano boísimo aquí en Pontevedra que teño pendente visitar. Paso pouco tempo en Pontevedra. Pois dixeronme que hai un ben bo por aquí. Mm. A comida italiana tamén me encanta. Logo, son moi básica. Teño o padal dunha nena de 7 anos. É dicir, a min, todo que sexan burgers, pizzas, todas estas cousas, logo lambonadas, non podemos dicir marcas, crema de cacao con abelás. Sí, decimos total, non nos van a patrocinar nin nada. No. Pois sí, son moi gocha nesas Nutella, cousas. si queréis poner Nutella diaria. Colacao diario. Teño hoxe, por exemplo, a miña compañeira Beatriz Manjón chegou á redacción e viu, eu tiña aí, pois mira, un compañeiro deixoume unha tabletiña así pequena de chocolate, outro trouxome un croissant, outro unha magdalena, e me dixo, isto é unha declaración de intencións, e digo, sí, non me escondo, son esta persoa, como mal en ese sentido. Gustaríame enmendar isto, porque cada vez penso que a alimentación é verdade que é fundamental levar uns hábitos bons e demais, eso fatal, todo fatal, pero é que disfruto moitísimo da comida. Sí, é que todo que está rico engorda moitísimo. Sí. Bueno, non engorda esa cousa, engordas ti. Engordas ti, sí, a e non partir só dunha iso, edad senón que complicado. Senón que tal, pero que a Practicas min deporte? tampouco. Estás me dixendo fatal. No, Son un desastre. No, eu todo pensaba iso, asignaturas pendentes, que nada, que todo facías mal. unha dieta increíble, keto No, non sei que corrías 14 kilómetros ao diario. Nada, non, deporte nada. Mantente, De pequena sí. Despois de ter un fillo perfecta. Sí, hai 3 meses, sí, bueno. As envidiosas todas de Instagram que lo sepan. Pois é verdade, a verdade é que non... Que Raquel non hace nada. Non fago nada, pero non o digo orgullosa porque sí que me gustaría facer. De Sí, pequena sí fixen gimnasia rítmica ata os 11 anos e era un chicle. Sí, era a parte superactiva, pero despois houve aí como un punto de inflexión. Bueno, nada, memoria... Nunca máis. Memoria, como se dice, memoria genética ou que sea, venga, boom. Non sei, pero sí que me gustaría, porque hai moita xente que me fala de que o deporte os axuda moitísimo pois a desconectar, a descansar. Sí. Penso que seguro que incorporarlo na túa rutina diaria ten que ser super positivo, pero que a min non me motiva Non é cansado, nada. cansado, positivo non é cansado. Pois veis, é que hai moita xente, non sei se romantiza isto, pero que... Non se romantice, non se romantice. Eu fago deporte porque fago un deporte que me apasiona, entonces como me apasiona e me gusta, fago, pero ainda así apasionándome cansa, e moitas veces pois chegas cun día de 7 de la mañana a 7 de la tarde, a 8 da tarde, e dices, no. Ai, pois grazas por dicirme isto. Pois moi ben, pareceme moi sensato que estás a dicir, porque eu esa xente que non, porque se un día non vou o corpo pídeme. E digo, pois a mí o corpo pídeme sofá, eu non sei que fago mal. Desde logo que sí. Pero a mí non encontro esa motivación, é que me deporte gustaría. Cansado, isto de ir a correr e dicer, se non che persigue nadie, estamos correr de cobardes, claro, estamos en un mundo. Non, pero que facer deporte que iso é boísimo, non temos depredador. Non. Temos, bueno, sí, pero son outros, non hai que correr diante deles. Está claro que, que o deporte é importante para manter a salud, manter unha línea de vida, non vayamos agora tampouco. Non, por iso digo bromeando, pero que o gallá consiga adquirir eses hábitos que seguro que son super saudables, pero sí que algo que me custa moito son un poquiño vagoneta nesas cousas. A ti é o 80% da población, sí. No, a todos, nadie vai os que van encantados son 4, Son 4, verdade? O resto van por obligación. O resto da xente minte. Sabes que o gimnasio que máis factura, isto non sei onde o leín, igual nunha red social é mentira, pero eu conto igual. Hai un gimnasio que non sei como se chama, que ten unha inscripción super barata, pero que factura mogollón porque non vai ni el tato. O sea, porque como é tan barato... apúntase? Sí, porque ao final estar apuntado ao gimnasio ese, pues bueno, vai... non sei, é como unha franquicia destas que está 24 horas. Sí. Non sei, igual che sona. Que moitos non van, pero co feito de apuntarte se te dá a sensación de que estás facendo algo. Un día e tal. Tamén é certo que, a ver...
quero dicir, é difícil encaixar o deporte na vida frenética que levamos. Quero dicir, é unha declaración de intencións erguerte antes de tempo para ir a facer deporte ou sair despois de traballar todo o día, restarlle horas de descanso ou de estar coa tua familia para facer deporte. Hai que valer para iso. Eu admiro moitísimo Sí, a hai xente que valer a capacidade de organización aí para... Eu non a teño. Sobre todo porque cansa. Claro, Porque se claro. non cansase, pues igual, pues Sais máis cansado ver unha ainda. película, eu podo tumbarme na cama, ver unha película Sí, claro, eu de tamén. 2 horas enteiras e non pasa nada, pero ainda podo comer palomitas, pero 2 horas enteiras facendo andando na deporte. cinta, pues Será vendo a mesma película, supergratificante, vendo a seguro. mesma película non funciona. Non, será super gratificante. Penso de verdade que ter a forza de vontade de facelo é un mérito. Admirable. Admiro moitísimo. A min non me pasa. O gallá se me pegue en algún momento ese bule-bule e me poña a facer Seguro. deporte porque recomendadísimo, Te deixalo claro. Lugar favorito? Lugar favorito? Sí, un lugar favorito. E así xa lle vamos dando final aquí a estos. Que creo que levamos ahora... É que nos poñemos aquí a cascar e non Sí, paramos. podíamos estar. Sí. Estou Un super ratillo cómodo máis. falando contigo, Raquel. Pois lugar favorito a praia, así en xeral. Praia ou montaña, se podría ser. Praia, eu aí sí que non teño dúbida. Mar. Hai unha praia en concreto, é unha praia pequeniña, unha caliña que hai en Bueu, a praia de Lagos, que é como o meu lugar feliz. Chego ali e cando empezo a cheirar a mar, o mar de Galicia, que cheira, o cheiro a mar de Galicia é diferente ao mar de calquera outro lugar, e cando empezo xa a escoitar ese son das ondas, que é unha praia un poquinho máis salvaxe ou mellor que outras, e ten esa olaxe que rompe contra as rochas, e demais, é como que aí sí que, nese momento, mira, precisamente aí, sí que sinto que desconecto, que non estou sobrepensando, que non estou presente. É enerxía o mar totalmente. Eu necesito mar na miña vida de vez en cuando porque esa enerxía do mar a mí me renova e me... non sei. Eu son moi verán. Eu son unha persoa definitivamente verán e a min un día perfecto podería pasar perfectamente por non facerme madrugar, ¿vale? Desayunar rico, ir pasar o día a praia, pero estes días que vas, que comes no chiringuito, que logo volves... Que quedas hasta que pasa, que se está facendo... Exacto. Pasar pola casa, pegarme unha ducha e irme a un concerto. Wow. Para min é o día redondo. Pois... cando queiras invitarme a un plan deses, conta comigo. Para ir ao gimnasio xa mellor non. Pois, o sea, é exactamente... o de madrugar o de levantarme tarde xa non creo que sería posible porque eu levantaríame cedo, pero sí que esa sensación, non sei por que teño igual de infancia ou de adolescencia, de quedar na praia hasta ese día que se está facendo aí de noite un pouco e te vas a última hora e despois, pois iso, te duchas, vas a cenar con amigos e vas de festa, poñolle festa. Sí, sí. Eso é como un recordo que teño aí maravilloso de esa noite de verán perfecta. Para min é insuperable. E mira que, sobre todo a través do meu traballo, pero estiven en eventos, en lugares, en super exclusivos. Sí. Non hai nada que me... De verdade, que non é por... Pero non hai nada que me produza máis felicidade, máis paz, máis de todo, que un día así, estar na praia cos amigos, fundir o día na praia, vale, comer ali no chiringuito, volver baixar, tomar o bocata, ali botar a cesta, logo queimar un trozo de brazo. Todo iso, darte un baño, secarte o sol, que che quede o salitre no pel, e logo darte esa ducha rápida e co pelo mollado, irte por aí de cea ou a un concerto ou algo así. Que maravilla. Día perfecto. Sí. Pois iso é Galicia, ao final. Claro, non. Estou encantada de ter volto, porque xa che digo que pasei uns anos fora. Sempre tiven claro que quería volver. Estiven en Madrid 6 anos, vivindo por motivos laborais. Unha etapa espectacular, super enriquecedora, na que me divertín moitísimo, da que levo moitísimos amigos. Regresei dun xeito non planeado, porque foi máis ben por motivos familiares, pero sempre tiven claro que ia voltar. Non sabía cando, pero sempre quixen regresar. E agora estando aquí na terriña, que a vida é outra cousa, vai a outro ritmo. Por sorte, ou por desgracia, por sorte, penso, viaxei por un montón de sitios, estuve un montón de sitios do mundo, pois en ningún se come como aquí. En ningún a temperatura, a vida que temos aquí, a tranquilidade, a paz, pero é moi bonito viaxar, é moi bonito coñecer e sentir esa morriña de volver con eses ollos cheos de outras paisaxes, de outras realidades que aínda te axudan máis a valorar o que tes aquí. A min encantoume pasar esa temporada fora, vivila a tope, disfrutar tamén, dese ritmo frenético, a cidade, outra cousa.
Foron uns anos moi felices, pero volvín feliz ahora. valorando aínda máis o que teño aquí, que é un día a día moi distinto, porque en Galicia vívese moi ben. Correcto. Sí, non o temos que decir moi alto para que non veña Que todo non Dios. veña, que xa ida Que non, bondo. que acabemos tendo un Starlight nas canteiras de Porriño. Non, por favor, non. Cada cousa no seu lugar, e Galicia, parte do seu encanto, precisamente, pois iso, que aínda se mantén un pouquiño allea a todas esas cousas, e por sorte en paraíso. Maravillosa. Gracias, Raquel. Moitísimas gracias por estar aquí, compartir esta conversa conmigo, con todos os que nos queiran ver. Moitos éxitos, que a túa nena, como se chama? Neno. Ai, perdón. Chámase Martiño. Martiño, que nombre máis bonito. Sí. Que Martiño goce de saúde espectacular, Por que favor. seades felices, e que moitísimas gracias. Que Pues vaya moitas todo. gracias a ti por convidarme, que estive moi a gusto. Moitos éxitos na Igualmente, na televisión. vémonos na estrea, en nada, en apenas sí, un por par favor. de semaniñas, que teño moitas ganas de ver o que vai pasar Estamos aí. armando algo loco. Xa me contaron, así que vou a gozar aí en directo. Gracias por convidarme, foi un placer estar Gracias, aquí contigo Raquel. e con todos. Adeus. Chao.